O ordenador conozo ben como funciona e para min foi, recordar cousas máis sinxelas que ao mellor eu nun momento determinado saltei porque aprendi de outra maneira, non é como entras a través dos ordenadores, que ao final funciona exactamente igual, é un mini ordenador. Relacionarme con unhas amistades, cos fillos, coa familia. A min, desconectar da soledad, porque eu aquí non conocía a nadie, perderlle medo a entrar no ordenador e no móvil. Eu, por exemplo, non sabía como se formaba un grupo, xa aprendín, hoxe concretamente aprendín a facer unha lista de que non o sabía, o sea que así máis cousas que te das conta de que os iconos que hai, que os ves todos os días e non sabes para que son, mira tú para que é isto, O que me gustou é o de aprender a pagar co teléfono cando vou a compra. Contar sempre no teléfono coa conta. Sí. E a min gustoume o aprender o Bizum. O Bizum. Por un lado gustoume, por outro era yo que non supera. Que veñen ás clases, son eles que me propoñen novas cousas, incluso que a mellor non tiñamos pensado ver, surden novas dudas ou dúbidas que ao principio do curso non pensamos que podían surdir, pero sí que aprenden e consideran que é moi importante, por eso siguen aquí. Pero sí que é certo que os coñecementos que teñen uns máis os coñecementos que teñen outros, ao final son compartidos e sempre aprenden. Tratar de transmitir ás persoas que veñen ao meu curso recursos para sentirse ben. Me comparten que durmen mellor, que xa non necesitan pastillas ou menos dosis, pastillas para dormir, pero que durmen mellor, descansan mellor, e que teñen recursos para xestionar momentos estresantes da vida. De calmar a mente. É moi importante ter unha mente en calma para poder sentirnos ben. Disfrutar incluso máis da vida e dos momentos, esos pequenos detalles da vida. Bueno, o que máis nos gusta é que estamos aprendendo a relajarnos, a controlar a mente, e tamén estamos aprendendo cousas sobre plantas. Estar aquí con outras persoas que estamos en compañía aquí todos como se formamos unha familia. O sea, está bien. Bueno, no futuro supoño que nos axudará, pero estamos aprendendo, entonces isto é unha cousa non momentánea, non rápida, senón a largo plazo, entonces supoño que se notará co tempo os beneficios. Estamos empezando, estamos practicando. É a primeira vez que vimos este curso, a primeira vez que vimos, é un error. Temos pensado repetir si é posible, sí. Sí, yo se lo dije, sí, podía repetir. Sí. Conocer xente. Sí, conocer xente, relacionarnos, salir da casa. Aprender algo de paso. E aprender algo, claro. Aprendemos. Películas e tal, pois aí a versión original e algo, algo sempre moito máis fácil. Non é o mesmo vir aquí e estar escoitando cousas que quedarte na tua casa e non escoitar absolutamente nada. Eu notei na clase de informática, porque non sabía nada da clase, nada de inglés. En informática hai bastantes palabras que son en inglés, claro. Algo se aprendemos xogando. Tienes que... Xemos moito vocabulario, vimos tamén algo de gramática. Sí, vimos algúns vídeos así, para o nivel noso, moi que nos, por lo menos a min, que me dieron a sensación de que aínda sabendo pouco podo entender algo, non?
bueno, apetecíame ter esta experiencia de dar inglés a persoas maiores, que é a primeira vez que o fago. Está, na verdade, gustando moitísimo. Moito avance, a verdade. Noteinos moi receptivos, e eles non se dan conta, pero creo que melloraron moitísimo. A eles, eu creo que fundamentalmente axúdalles pois para a memoria tela sempre activa. Se me volvesen a chamar, eu si repetiría. Pois mira, unha maravilla, porque nos dá moita vida recordar os cousas e... Bueno, estamos máis... A mí gustame moito porque a profesora... Tamén vale. Caio-me sempre moi ben, entonces, pois é unha hora e media que veño que se me pasa... Chámalo ben. Os ojos encantan. Entre nós, até nós. Bueno, cas que vives máis cerca, pero por exemplo con estas, con Marisol, que ni non conocía e tal, pues conoces xente, e me gusta mesmo. E falamos, claro. Penso que o que noteo que as citas son moi variadas, sabes? Claro. É que casi nunca as trae Raquel repetidas. Que non se nos vai a ela, e nós tampouco. Bueno, bastante tiempo dando estas actividades y la verdad es que genial. O sea, me parece una actividad que me da, aparte de dar vida a ellas, me la da a mí. Aunque digan que no, desde las primeras fichas hasta las de hoy hay mucha diferencia. Al principio les ponía ya más ejercicios más básicos, pero ahora sí que se va complicando el asunto y ellas lo saben, pero los van sacando muy bien. Yo antes daba justo esta clase hace bastantes años y solo tenía una, y ahora pues tengo de lunes a miércoles 2 veces, así que la verdad que desde aquella hora sí que se sumó mucha más gente, así que parece que gusta. Pues les ayuda sobre todo a no estar centradas en asuntos que les comen la cabeza. O sea, esto también es un programa para socializar, para divertirse, para hablar entre todas. No, tampoco nos centramos básicamente en fichas, no, pues jugamos, nos echamos unas risas. También hacemos fichas, entonces intento como hacer una repartición de todo ello.